O Festival Internacional de Arpa de Noia comeza mañá cunha foliada de benvida. Por diante quedan tres días dun festival único na contorna por darlle protagonismo a este instrumento. Todo preparado en Noia para dar inicio a un dos festivais máis recoñecidos do noroeste peninsular, o Noia Arp Fest, que acumula 11 edicións. Non existe outro na contorna que lle dea esa importancia á arpa. Dende o Concello aseguran que é un dos festivais sobre este instrumento máis recoñecidos do mundo. Un dos festivales máis consolidados no mundo, falábamos con Rodrigo Romaní, que é o seu director artístico, un noiés a modo cultural dos máis representativos da historia de Noia, ao cual lle agradecemos a súa implicación para este festival, como fago sempre, cada festival pois, ten o seu director, xa que temos a sorte de contar con este, bueno, con este elenco de músicos dentro da vila. Non? Vais a celebrar, como decía, entre o xoves e o 10 de agosto, van a andar en distintas localizacións, entre Santa María Nova pola tarde, Coliseo Noela e a Plaza do Tapal. Xa dende fai dous anos volvemos a introducir o que as escolas de arpa de Galicia, que estamos falando de máis de 20 nenos, veñan a tocar aquí e fíxose, bueno, pois como algo moi, moi chulo e moi bonito ver a os rapaces non tocar a arpa. Con esta suman xa 11 edicións nas que non deixou de medrar. Serán tres días nos que artistas e grupos de diferentes partes do mundo, como Escocia, Ucraína ou Senegal, actuarán de balde en distintos puntos da vila. É un dos festivales polo que máis pregunta a principios de ano na oficina de turismo a xente que quere vir, ven xente de moitos sitios de España, incluso de fora de España, e o cual turísticamente a nós pois, tamén nos consolida en un público moi fiel. Non, a veces pois, vas a un sitio e non volves, pero nós temos xente que ven, este xa é a 11 edición, pero xa hai xente que ven desde fai 7 ou 8 anos a este festival. Non? Están considerando entre os tres festivales máis importantes do mundo. Eso porque se fai? Bueno, pois que eu creo que se fan ben as cousas aquí, pero tamén é porque ese director artístico lle que pon ese sentimento, esa alma, a veces aos festivales como a Rodrigo Romaní, e chega a distintos puntos donde el tamén foi na súa carreira musical por todo o mundo, é que é un referente, non? É igual Rodrigo Romaní falar de Sudamérica, ou falar en Escocia, ou falar en Irlanda, ou falar en outros sitios, é algo que xa o consideran como algo importante. Entón, chegar a esos puntos, quizá fai que a xente teña unha atención especial a veces sobre o programa, non? Entón, ven que hai un profesional programando isto, e despois, pois, eu creo que o trato a xente, buscar eses sitios emblemáticos, donde a xente este tranquila, non todo é bullicio e meter 10.000 personas na Alameda, non que o conseguimos moitas veces, sino que é buscar un programa que non queremos chegar a miles de personas, sino que a xente que o escoite vexa algo especial. Trátase dun evento centrado na cultura e afastado das grandes celebracións. Búscase con el achegar esta música a un público que desfrute dun ambiente tranquilo e sosegado.